Chegamos a prova máis importante do Atrápame, ese minuto final hoxe con Jesús como protagonista. E se vos tamén queredes vivir, saber o que se sinte ao estar nese quinto chanzo, xa sabedes, escribídenos o 618-388-087. Hoxe ademais temos un bote de 31.400 euros. Case nada, Jesús. Fíjate que estás detrás, se hecho mandei agora, Vale, perfecto. Que pase coser tanto billete de golpe, a veces tarda un pouco en chegar. E non tarda en asimilalo. Pero podes confiar en nós que se acertas as 5 preguntas que che vou facer, se faz o pleno, Jesús levaría ese bote. Se non dá con todas, por cada resposta correcta que consiga, 100 euros que levará. Imos coñecer tamén as categorías, que son 5 como cada día, e hoxe son estas que ves. Xogaremos con marcas, literatura, Galicia, deportes e música. 60 segundos por diante e 31.400 euros de bote. Preparado, Jesús? Preparado. Veña, moita sorte. Gracias. E tempo. Marcas. Que modelo de zapatillas Reebok podías inflar premendo un balón de baloncesto que tiñan na lingüeta? Paso. Literatura. De quen eran as memorias que escribiu Xosé Neira Vilas en 1961? Dun neno labrego. É correcto. Galicia. En que serra se sitúa o monte de Cabeza de Manzaneda? Na Serra do Caurel. Paramos o tempo. Cando quedan 38 segundos inda deste minuto, xa temos unha resposta correcta. Moi ben, as memorias dun neno labrego, esa obra senlleira aí de Neira Vilas. Veremos agora se o Caurel é a serra na que se sitúa Cabeza de Manzaneda. Veremos o que hai logo en deportes e en música, pero vai pensando en marcas, non sei se eres moi fan das zapatillas ou non. Buscamos un modelo dunha zapatilla de Reebok que se inflaba premendo un botón de baloncesto que había na lingüeta. O alguén na casa ainda ten algún ou ainda recorda. A ver se te ben a cabeza. Continuamos, Jesús? Sí. Pois veña, concentración. E tempo. Non é correcto. Deportes. Que Lucense gañou en piragüismo unha medalla olímpica en Montreal 1976 e outra en Moscova 1980. Paso. Música. En que cidade galega se celebra o Morriña Fest? En Coruña. É correcto. Marcas. Que modelo de zapatilla Reebok podías Paso. Paramos o tempo, pois. A falta de 19 segundos para que te sitúes o mellor posible, Jesús, e fagas bo uso do tempo que tes por diante. Agora mesmo xa temos unha pregunta máis acertada con ese Morriña Fest que se celebra na Coruña e quedanche marcas Galicia e deportes. En marcas, ese modelo de zapatilla Reebok. En Galicia buscamos unha serra na que está Cabeza de Manzaneda e en deportes un piragüista lucense que disputou Olimpiadas no 76 e no 80 e que gañou medallas en ambas delas. Piragüista lucense. Pois veña, máxima concentración, 19 segundos por diante. E tempo. Galicia. En que serra se sitúa o monte? Serra de Tribes. Non é correcto. Deportes. Paso. Marcas. Paso. Galicia. Que serra buscamos? Como era a pregunta? A serra na que se sitúa o monte de Cabeza de Manzaneda. Manzaneda. Non. Montes Deportes. de León. Paso. Non é Paso. correcto, marcas. Paso. Pasa e non chegou o tempo a chegar outra vez a Galicia, a esa serra de Manzaneda, Málago. Van ser os dedos de final. Hache sonar Serra de Queixa. Claro que sí. Na Serra de Queixa Sí, está sí. Cabeza de Manzaneda. E faltónos de Queixa, ese piragüista claro. lucense que era Ramos Misioné. Nesa categoría, nesa de deportes. En marcas era Pump. As Reebok Pump. Vale. Que algún inda que peina canas na casa estará recordando ese mítico modelo de zapatillas. Así é todo, 2 acertos que teñen a súa recompensa, 200 euros que eleva Jesús Brasarria máis que merecidos. Moi ben xogado. E ollo, que no próximo programa o bote, como está o bote, 31.600 euros. Non o perdades, vémonos a da festa.